No verán, cando o tempo é cálido, os machos alados e a raíña abandonan o formigueiro nun voo nupcial. Tras a cópula, os machos morren. A raíña voa ao chan. Cada raíña empeza un novo formigueiro. Despréndese das ás, e entón busca un lugar no chan onde depositar a súa primeira posta de ovos. Cando as larvas saen do ovo, a raíña aliméntaas coa súa propia saliva. Tras iso, transformaránse en obreiras, a súa misión será coidar do formigueiro e dos ovos. As raíñas xa non fan máis que poñer ovos. As obreiras alimentan e manteñen limpas as larvas. Mesmo perforan as pupas para que as novas formigas saian delas. Algunhas formigas dedícanse a capturar pequenos insectos, vermes e outros alimentos. Outras chupan un líquido doce que producen os áfidos nas plantas próximas. Algunhas formigas protexen o formigueiro, vixían a entrada coas mandíbulas abertas. As formigas manteñen o seu niño moi limpo, levan o lixo a cámaras especiais ou a sacan fora.